Moi boas María, temos Hola, María. un libro que podemos decir que un, un, un homenaje, ¿no? pues sí, é un unha homenaxe, non? Pois si, é unha homenaxe, o libro titula-se Luz Pozo Garza, ese xeito de amor que chamamos Galicia, e é unha homenaxe porque acaban de concederlle o premio Trasalba neste 2019, un premio moi merecido. Un premio que que concede a Fundación Otero Pedrallo. E entón, eh, cada ano ao conceder ese premio, a fundación edita tamén un libro Pois, como disti un homenaxe a unha homenaxe á persoa a que se dedica ese premio e neste caso pois pues mira eh trae o que fan é reunir normalmente un montón de textos de amigos, de coñecidos para que, que cada un fale efectivamente un pouco dela dun dun tema determinado, non? Entón comeza facendo a introdución María do Cebreiro Rábade e despois trae eh, as dúas obras, digamos, máis ligadas, as dúas obras de Luz Pozo máis ligadas á, Fundación Otero Pedrallo. Unha é a derradeira lección do mestre, porque foi cando faleceu Otero Pedrallo, ela fixou un, un texto, en concreto, ela estivera un serán, ela máis a súa filla, en, no Pazo de Trasalva, cando vivía Otero, Otero Pedrallo ali. Terapene entón fai unha, unha pequena semblanza deso e logo eh, Consagración de Trasalva que son uns poemas que la fixo tamén non adicados a eso hai unha galería de fotos nos que se ven eh, repasáis un pouco a súa vida en fotografía e a súa vida con, con todos perso os persoeiros a súa familia efectivamente, e despois, eh, pois eses textos, hai textos de Alonso Montero, de Rosario Álvarez, de Xuxa María Álvarez Cácamo, de Franco Grande, de Víctor Freixanes, bueno, xente, xente que a coñece, que a coñece ben, que a coñece a ela como persoa uh -huh. e como e que está escritora. a pique do centenario eh? que eu pensei que lle faltaba pero naceu no 1922 e eu pensei que pensei que lle faltaba algo máis pero non, pues pues está no, aí a Pois dous niños e pico pois vamos recomendalo, claro que sí para acercarnos a esta poetisa que con moitos anos sigue sendo moza Sí, porque eh? hai moi pouquinho que sacou eh, a súa loita o la... seu último libro de poesía, o que é o Pazo de Tor, Uh -huh. e hai moi poquinho tempo Vai. que sacou, así que por eso, sigue, eh, sigue, neso. sigue sendo moza, sigue escribindo, con unha mente profeciosa. Escribindo que non dixemos, pero ela escribe, tamén se adica as artes plásticas, tamén un pouco de música, un así que é unha artista, Podemos efectivamente. Que é unha artista, unha moza, unha artista moza, Eh, ademais, para que non a coñeza, seguro que con este libro afonda na, uh -huh. na súa figura E para todos os que a coñezan, non deixen de telo porque está casi todo o que é Luz Pozo e sobre todo con este merecido premio.